pequeña brasa da miel, e había quizás un mar novos que estou na organización. Isto empezou no ano 90. Empezou dentro da festa que se facía na mil. Creo recordar que era na 15ª edición da festa do Arrieiro, para darlle un realce máis ao que era a festa do Arrieiro, que facían a festa que facían os mozos da mil. Pois un grupo de amigos pois decidiuse facer un xantar propio dentro da festa do Arrieiro, e pensouse no tema do Porquiño, e no ano 90 foi onde naceu o que é hoxe por hoxe a festa do Porquiño Brasa da Mil. Quen empezou? Bueno, pois isto hai que resaltar sobre todo a Miguel. Miguel Calvo, e foi un dos artífices, foi un dos que levou isto para arriba, foi un dos que creou, xunto con ele estaba Xambúa, Benzerlau, creo que Ramón Suárez, foi un dos que máis empezaron, xunto con Lourdes, que hoxe por hoxe sigue con nós, estando nativo na asociación, a presidenta, como que di, pois alma mater desto, a traballadora incansable. Hai moita máis xente, está porque participou e que participa, pero sí me gustaría resaltar a outra persona que foi moi importante para o Porquiño, que foi Carlos Outón. Agora, pois, con motivos distintos, pois, fixe un descanso no tema do Porquiño, pero ele está aí, é un dos artífices de que o Porquiño, xe por hoxe, estea donde está. A donde queremos ir? A intención temo la clara de dai xa uns anos. Non temos o potencial económico como para facer grandes eventos, ni grandes despliegues de... Entonces decidimos, pois, sobre todo, conseguir e seguir facendo a festa do Porquiño á Brasa, que non perda a súa calidade, que non perda a súa comodidade, que non perda a súa seña, que é vir ao campo da Chan, comer ca túa familia, cos amigos, nenos, maiores, xente de todas as idades, que poida vir a pasar unha xornada tranquila e de descanso. Desde fai uns anos para atrás, creo que foi do ano 2005, xa contamos con unha autorización firmada polo responsable no seu momento do santuario, que naquela época fora Don Modesto, para nos poder xestionar ao noso gusto, ao gusto da asociación, o que é o entorno do campo da Chan. Iso quer dicir que non permitimos a entrada de vehículos, salvo unha emerxencia, salvo algún discapacitado, para que todo o mundo poida andar polo campo da Chan sin o medo a que poida entrar un coche, salir un coche, que os nenos poidan correr, poidan ir para arriba, poidan ir para baixo. En certo modo, ter un campo da Chan cerrado, controlado, para que todos os pais ou os responsables dos nenos pequenos poidan estar, en certo modo, moito máis tranquilos. Nos últimos anos, sí que xa nos dedicamos, xa fixemos un pouco máis de forza polo tema de dedicarnos en sí á festa do Porquiño á Brasa. E festa do Porquiño á Brasa quere dicir o domingo do Porquiño á Brasa. Chegaba un punto de que tínhamos que casi escoller facer algo para o sábado, facer algo para o viernes, pero eso iba sempre encima da mesma xente. Entonces, claro, chegaba un punto de que, bueno, non podemos controlar a festa como nos queremos controlarla, non podemos organizarla como nos queremos organizarla, entonces decidimos dedicarlle todo ao domingo do Porquiño á Brasa. E aí estamos, pois en principio está nos salindo ben, porque a festa ano tras ano ten xente, a xente gusta ir ao Porquiño á Brasa, gusta lle disfrutar do día, parece que escollen a festa do Porquiño á Brasa, pois en certo modo como pois para despedir o verán. Grupos de amigos, grupos de xente que veñen arriba a comer, a xogar nos xogos populares, a disfrutar do ambiente. E se lle puxemos, aí xa tres anos para cá, algo para os nenos o domingo, porque o domingo os nenos, en certo modo, eran os grandes esquecidos. Entón, pois, desde a asociación decidiuse poñer uns hinchables totalmente gratuitos, que corre con elas a carga a asociación, para que os nenos tamén pudiera disfrutar. Este ano que estamos facendo é a edición 29 da festa do Porquiño á Brasa, e para o ano, se Dios quere, faremos a edición número 30. Sinceramente, ainda non falamos nada con respecto do ano que ven, pero bueno, non somos así. Acabamos un ano, queremos cerrarlo como é debido, facelo ben, e despois xa vamos pensando para arrancar o que é a edición número 30 do Porquiño á Brasa.
Y a mí no me amenazas, no me amenazas. Y a mí no me amenazas más. Voto primeiro rachón de leña hasta os que hayan recoller o último día. Hai que agradecer aos organismos como pode ser o Concello de Moraña, que nos axuda no tema da logística, no montaxe das mesas e no tema das vallas e na limpeza do recinto. Agradecer ao Santuario dos Milagros da Amil o poder usar o terreno. Agradecer á Xunta de Montes da Amil o espazo que se nos cede na Casa Cultural. Con esto transmito gracias a todos los vecinos. Agradecer algo muy importante que nos ayuda muchísimo o Grupo de Protección Civil de Moraña. Y por último, está claro que sin toda la xentiña que vengo por Quiña Brasa da Mil, que por ejemplo este año en 8 días cerró su que fue a reserva do por Quiña Brasa, sería imposible hacer la fiesta. Entonces, muy agradecidos, esperando claro que sigan viendo la fiesta do por Quiña Brasa.